O Concello de Noia vende superar un atranco importante de cara á construción do futuro Museo do Mar. As obras levaban paralizadas dende hai varios meses por patrimonio, ou atoparse nas excavacións parte da muralla medieval e dun tramo da calzada, así como tamén diverso pavimento desa mesma época. Esta circunstancia obrigou a realizar unha modificación do proxecto, que agora vende recibir o visto bo da Xunta. É unha boa noticia e unha noticia que se fixo agardar porque levamos moitos meses pelexando e plantexando solucións para que o patrimonio dese o visto bo. Pois lamentablemente supuxo un retraso significativo, pero bueno, ahora albíscase xa a luz ao final do túnel unha vez que se concedeu esa autorización, que aínda que ben condicionada a que se cumplan unha serie de requisitos, pois supón xa un informe favorable, unha autorización para continuar as obras. O rexedor noiés confía en que as obras poidan retomarse xa no primeiro trimestre do vindeiro ano. Dado que é un proceso en aberto, é unha obra que ten un custe de en torno a 665.000 euros, é un concurso no que se vai a dar a posibilidad que se presenten todas aquelas empresas que así o desexen, e nese caso entendemos que o proceso de licitación pois vai a tardar entre 2-3 meses, co cual nos esperamos que a finais do primeiro trimestre deste ano 2018, aló por finales do mes de marzo, pois que poda estar axudicado e que podan iniciarse esas obras. E logo levaríanse a cabo ao longo do 2018 e incluso nos primeiros meses do 2019. O obxectivo é canto antes que este a disposición dos usuarios, é posible incluso que se poda poñer a disposición a planta baixa ou a primeira planta e despois que se termine as actuacións complementarias nalgúna das demais. A aparición destes restos obrigou tamén ao Concello a introducir cambios nos usos do futuro museo, que destinará a planta baixa a centro de interpretación destes restos, para que poidan ser tamén apreciados polos visitantes que se acheguen ás novas instalacións.